Preocúpache a información privada que garda o teu móvil. Estás buscando unha forma de guardar a túa información de forma máis privada. Non te preocupes. Hoxe darei unha serie de consellos para mellorar a seguridade dos teus dispositivos. Falarei dos seguintes consellos. Pon un pin longo, contrasinal complexo ou desbloqueo biométrico no móvil ou ordenador. Activa o bloqueo automático tras poucos minutos de inactividade. Isto evita accesos non autorizados se perdes o dispositivo ou cho rouban. Tamén protexe os teus datos persoais, contas e información privada. Instala un antivirus de confianza e manteno sempre actualizado. Configura análises automáticas e protección en tempo real. Axuda a detectar e eliminar virus, malware e ameazas en liña. Mellora a seguridade dos teus datos e o bo funcionamento do sistema. Revisa regularmente os permisos que teñen as aplicacións instaladas. Elimina accesos innecesarios a cámara, micrófono, localización ou contactos. Así reduces o risco de espionaxe e uso indebido dos teus datos. Agora xa sabes normas básicas de seguridade.